A visita a Rianxo do presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, iniciábase no propio concello. Ali o titular do organismo provincial foi recibido ás portas da Casa Consistorial polo alcalde, Julián Bustelo, e representantes dos distintos grupos da corporación municipal. No salón de plenos foi convidado polo alcalde a asinar no libro de honra. A visita tiña como finalidade coñecer de primeira man varios dos investimentos realizados pola Deputación nos últimos meses. Un deles foi a mellora da seguridade viaria realizada na estrada provincial de P7202, que dá entrada á localidade, a que se destinaron uns 300.000 euros. A comprobar as inversións reais da Deputación, outro ano máis, neste caso unha estrada que é absolutamente urbana e que renovamos íntegramente con inversión de máis de 300.000 euros, xunto con outras que están en licitación neste termo municipal. Posteriormente, a comitiva de autoridades visitaba tamén o local de ensaio da Banda de Escola de Música de Rianxo, entidade coa que colabora tamén a institución provincial. A importancia do apoio da Diputación, despois de ver como a Escola de Música e a Banda pois teñen unha aportación provincial moi significativa, non? Que sabedes que se adxudica de forma obxectiva e se recibe tanto recurso económico da Deputación é porque merecen, porque cumpren os requisitos e porque teñen moitísimo alumnado, superan os 200 alumnos e alumnas de Rianxo na escola. Non? Na visita, González Formoso referiuse tamén á recente firma do convenio co Concello que permitirá a construción da futura residencia da terceira idade. Que se van a iniciar en 3 puntos da provincia, un deles é aquí en Rianxo. Ese compromiso da protección social dunha Diputación que leva investido aumentado o seu orzamento un 175% en 8 anos en protección social. Aí é nada, non? Eu creo que non chega, pero que é un camiño, unha sinal de absolutamente compromiso con unha das bandeiras deste goberno de progreso da Deputación da Coruña. Pola súa banda, o alcalde Julián Bustelo agradeceu a visita, destacando tanto os investimentos realizados como tamén os compromisos adquiridos co Concello, grazas aos cales se pode afrontar, segundo el, diferentes actuacións. Mostran ese compromiso, non, da Diputación co noso termo municipal, no eido cultural, como sinalaba o presidente, e tamén no eido dos servizos sociais, aínda, bueno, sin ser tampouco unha competencia propia da Diputación, pero que en todo caso mostra ese compromiso que a Diputación ten non só con Rianxo, senón co conxunto dos municipios da provincia para ir avanzando en todos estes aspectos que, bueno, con recursos propios pois non sería máis complexo avanzar dunha maneira tan rápida.